A primeira delas correspóndese cunha proposta que xa levábamos recollida no noso programa electoral e trátase da implantación da tarxeta sanitaria para os galegos residentes no exterior. O que estamos pedíndolle ao Goberno que implante esta medida de tarxeta sanitaria para dar cobertura asistencial aos galegos residentes no exterior. Trátase, hai que explicalo, dunha tarxeta que garantice asistencia sanitaria nas tres modalidades que hoxe se prestan en Galicia, asistencia sanitaria en atención primaria, asistencia sanitaria na atención especializada e, por suposto, tamén a atención nos casos de urxencia. Trátase de darlle esta cobertura a todos os galegos que, residindo no exterior, se atopen en Galicia. Pedimos tamén, ao tempo que pedimos a implantación da tarxeta, que evidentemente se garantice tamén a cobertura farmacéutica na modalidade que proceda. Uns poderán acceder por a modalidade de pensionistas, outros poderán acceder por a modalidade de non pensionistas, como sucede na nosa comunidade autónoma. En definitiva, o que tratamos é de dar unha cobertura sanitaria a todos aqueles galegos residentes no exterior que non estén cubertos por algunha das modalidades que de momento están vixentes ou que están neste momento de aplicación. A segunda proposta que o grupo parlamentario tamén lle vai a pedir ao Goberno é que o Goberno faga unha lei do retorno. Unha lei do retorno que nós entendemos que é necesario. Nunca tuvemos unha lei do retorno, tuvemos plans de retornos, pero nunca hubo unha lei do retorno que, de alguna maneira, aglutine e ampare a figura do retornado. Nós pedimos que se elabore unha lei que aglutine todos estes esforzos das distintas consellerías e que, ademais, as implique e as coordine para poder facer un traballo, de alguna maneira, ben ensamblado no tema do retorno. E agora isto é posible. Agora é posible que as consellerías entre elas se podan coordinar. Antes non era fácil de coordinar as consellerías. Unhas eran do Bloque, outras eran do PSOE e era moi difícil de coordinar. Hoxe, afortunadamente, hai unha boa sintonía entre todas as consellerías e hai unha coordinación que si se pode levar para pôr en marcha un proxecto de lei tan importante como é o da lei do retorno. E, ademais, eu creo que é bo que se implante e que se faga unha lei do retorno porque, como sabedes, hai moitas axudas que están a través de distintas consellerías. Sanidade ten, por exemplo, unha línea de axudas, Presidencia ten unha línea de axudas, Educación ten unha línea de axudas. Bueno, pois o interesante sería que todas estas estuveran coordinadas, tratando de unificalas en favor do retorno. E isto o presidente foi moi claro nas súas propostas. Tú xa sabes que isto non é un tema que se poida facer desde o Parlamento de Galicia, ten que abordarse a nivel nacional, pero nós, desde logo, estamos na línea e na aposta de que o pretendemos é que se implante canto antes o voto en urna. Isto foi o que defendemos nós, tanto en campaña como agora. É como defendemos na legislatura pasada. Por lo tanto, nós sí que, desde logo, vamos a facer unha clara aposta para que, na medida do posible, se implante o voto en urna, pero xa.